A planificación sanitaria ten que utilizar un criterio fundamental, que é a proximidade do cidadano. E debe de, eso que se chama as isocronas, a distancia que hai entre un punto e os servicios sanitarios. É evidente que Santiago está moito máis longe que Vigo. Eso supón, evidentemente, unha incomodidade maior e un custo adicional para os pacientes. Por outra banda, outro dos elementos claves da manifestación que convocamos é contra o copagamento dos fármacos dispensados nas farmacias. Sabedes que hasta agora eran esos fármacos non tiñan asociado copagamento e, a partir de agora, enfermos de cáncer, enfermos de hepatitis C, enfermos de artritis reumatoide, de patoloxías complicadas, van a ter que pagar por recibir os seus fármacos. E, como veremos, para moitos cidadáns galegos, o que aparentemente non significa nada, significa moito dinheiro, porque as nosas, os salarios e as pensións galegas son das máis baixas de todo o Estado. O seguinte punto é, contra os recortes e a privatización da sanidade pública, estamos asistindo a unha ensurrada neoliberal de intento de acabar co público. Queren meter a man nos moitos millóns que o Estado de Benestar se gasta na sanidade pública e no ensino público. É un bocado terriblemente apetecible para eles e por eso están intentando masivamente privatizar. Queremos un hospital público e único en Pontevedra con todos os servicios que necesitamos e nos correspondan. Non somos xente razonable, non somos xente que plantexamos que Pontevedra somos conscientes que non pode ter determinada, non pode ter cirurxía cardíaca porque para iso fai falta un mínimo de población. Os servicios necesitan ter un número mínimo de pacientes para que, cando son para que os profesionales que traballan neles podan realmente manter esa actividade e ter a man suficiente, facer un suficiente número de intervencións como para que realmente se pode establecer ali determinados servicios. Non todos os servicios está justificado que estén en Pontevedra, pero sí hai moitos servicios que deberíamos de ter e que non temos. E, por outra banda, acabar dunha vez con esa historia da división en dous hospitais que é absolutamente disfuncional. Eu hai días que me paso a mitad do día andando de arriba para baixo, e por outra banda está ese fantasma de Monte Carrasco, que, como ben decían, hai pouquiño ali, o único que hai silveiras despois da compromiso de que en 2014 iban a inaugurar. As promesas do PP quedaron en silveiras, non? E, bueno, a defensa, finalmente, de algo que para nós é absolutamente necesario, que é a sanidade universal, gratuita e de calidade. Por todos estes motivos, o venres 14 ás 8 da tarde hai esta manifestación. Pedirvos que nas vosas empresas, nas vosas familias, nos vosos amigos, convoquedes a xente. Por Pontevedra deu o día 9 de decembro hubo unha gran manifestación convocada tamén por SOS, que foi unha manifestación, eu creo, realmente moi importante, unha das manifestacións máis importantes que se teñen feito en Pontevedra. A ver, temos un tempo que non colabora moito pero esperemos que sea unha grande manifestación e, desde logo, por nós non vai quedar. Ben, o primeiro que quero decirvos é que temos un sistema sanitario moi bon. O sistema sanitario público do Estado español e galego é un excelente sistema sanitario. Pouquiña xente pon en duda que temos excelentes resultados. Temos unha esperanza de vida absolutamente envidiable con respecto a outros países do mundo, tanto en homens como en mulleres, das millores. Temos unha tasa de mortalidade infantil moi baixa, moito menor que a tasa europea. O número de anos potencialmente perdidos en España, o número de anos potencialmente perdido, un indicador que se utiliza en saúde, son mortes, entendes, anos de vida que se poderían ter evitado se se tivera actuado sobre as causas que os provocan. E nós temos un indicador que é dos máis baixos tamén da Unión Europea. Nos trasplantes de ril temos unha tasa moito mellor que os Estados Unidos. A supervivencia aos 10 anos no trasplante de ril no sistema sanitario público galego español é do 86% frente a un 67% no que din que o culmen do asunto que son os Estados Unidos, non? A tasa de supervivencia aos 5 anos de cancro de mama é maior dun 80%, similar aos países máis desenvolvidos. O número de ingresos hospitalarios en diabetes non controlada, a ver, que é isto? Se os diabéticos, os médicos de cabeceira, os controlan ben, deberían de ir poucas veces ao hospital. Vos ainda recordaredes, sobre todo os que tedes máis anos, como había xente que estaba amputada
un número muy importante das amputacións que antes se veían moi frecuentemente eran debidos a úlceras diabéticas. O sea, é moi raro de Dios que a unha persona teña que facer unha amputación como consecuencia da diabetes. Por que? Porque temos un excelente sistema de atención primaria que controla globalmente moi ben aos diabéticos, como todo é mellorable, pero que conseguimos que moi poucos diabéticos descontrolados que tengan un mal control da súa glucemia necesiten ingresar no hospital. Como vedes, no ano 2009 o máis baixo de todo o mundo. As nosas tasas de mortalidade por todas as causas hasta este ano, hasta o ano 2010, hasta o ano 2010-2011 eran moi boas, pero sabedes que logo veremos que, como consecuencia dos recortes, está vendo un repunte absolutamente inesperado da mortalidade. Eso de que os recortes non matan é un conto. A maior parte dos expertos, e logo analizaremos un artigo publicado nunha das revistas no British Medical Journal, a Biblia para os médicos de literatura, onde asocia claramente o incremento da mortalidade que está vendo no Estado español cos recortes que está aplicando o goberno do PP. Os recortes matan. Aquí vedes a necesidade de atención médica no cumberto entre os que teñen menos ingresos. O número de persoas entre os que teñen menos ingresos, a quinta parte con menos ingresos da sociedade, na cual está a gran maioría dos traballadores, ou un número moi importante dos traballadores, que declaran que non tiveron acceso á sanidade por non poder pagar ou por vivir moi lonxe, estar en 2010 no 0,3%. No Estado español, unha porcentaxe mellor que en Francia, que en Italia ou que en Alemania. O sea, a xente necesitada realmente declaraba un pequeno e moi pequeno porcentaje de casos que non atendían por diversos problemas. Estaban moito mellor atendidos. Todo isto son cifras, temos que ver as novas cifras como consecuencia dos recortes, como consecuencia das exclusións do sistema sanitario. Isto vai empeorar nos próximos anos dunha maneira realmente preocupante. Ben, por lo tanto, podemos decir que a sanidade galega e española consigue uns bons resultados de saúde e o que se chama ten unha elevada efectividade. A efectividade é conseguir os mellores resultados posibles con os cartos determinados. Vale? Ten moi bons resultados para os cartos que se gastan. Consigue uns excelentes resultados de saúde con un dos gastos sanitarios públicos máis baixos da Unión Europea. É terriblemente eficiente. É terriblemente eficiente. Con poucos cartos consigue unos resultados de saúde moito mellor que outros moitos países que gastan moito máis dinheiro. A cartera de servicios do Sistema Nacional de Saúde é unha das máis amplias do mundo, poderíamos decir, era, e deban camiño de reducila drásticamente. Sabedes esa historia que quieren facer a carteira básica, a unha carteira básica maliña, unha carteira complementaria e unha carteira suplementaria. Evidentemente, as dúas últimas pagando. O PP aposta claramente por unha estrategia de facer unha sanidade privada para ricos, unha sanidade pública mala para os traballadores e unha beneficencia, como a que existiu, teño máis anos, por mellor son dos que máis anos ten, dos que estades aquí, pero eu recordo o Hospital Provincial. E se o recordades, de verdad, que non volvamos a eso, que non volvamos a eso. Pero nos planes do PP, o que aspiran é eso, privada para os ricos, unha sanidade social ligada ao aseguramento a quen traballa de calidad mala e unha beneficencia con un... para xente que teña máis problemas, para os parados ou a xente que non traballe. Ben, en 2010 a cobertura sanitaria era do 99,2%. A universalidade era casi total. Isto, evidentemente, como sabedes, desde a lei de 2012, a lei 16/2012, medidas que dicen para a sostenibilidade do sistema, se alterou radicalmente e cada vez está salindo máis xente da cobertura universal. Cada vez hai máis grupos, logo veremos, que non van ter cobertura universal. Pois ben, este excelente sistema de saúde que temos, por outra banda, o grado de satisfacción dos cidadáns con o sistema de saúde realmente é dos máis altos de Europa. E isto é así. Por moito que algunos nos digan que los que están contra o pensamento único son unos fanáticos. Eso de que a sanidade española é moi mala, non sei que, é un cuento chino. Entendes? Que intentan vendernos e que, dende logo, sería suicida para os traballadores
aceptar ese discurso e non defender a excelente sanidade pública que temos. Unha estrategia fundamental do sindicato de clase ten que ser buscar o mantemento unha sanidade pública universal e de calidade como dereito ciudadano, non como consecuencia de ser cotizante. E aí se avanzara moito e agora estamos retrocedendo dunha maneira moi importante. Ben, simplemente a OMS, clasificada, a Organización Mundial da Saúde, clasificada en 2002 o no Sistema Nacional de Saúde como un dos mellores do mundo, lo colocaba no sétimo posto da clasificación, e no ano 2010 a propia OMS recoñecía que realmente estaban, se conseguían unos excelentes resultados de saúde nos cartos que se investían en saúde no Estado español. Ben, a ver, esta visión optimista, optimista pero que é real, do Sistema Nacional de Saúde e da Sanidade Pública Galega non debe de facernos caer no triunfalismo e que todo está cojonudamente e que non hai nada que cambiar. Eso non é certo. Hai áreas de mellora importantes que temos que traballar neles. Temos que conseguir, por exemplo, claramente o tema das listas de espera, que quizá na nosa área non é un problema moi grave, pero que noutras áreas sanitarias son un problema realmente moi agobiante. Aquí tamén, pero vamos, que non chegan ao grado de Vigo, onde hai listas de espera absolutamente inmensas. Temos que mellorar a calidade hostelera e de trato na sanidade pública. Eu penso que aí temos os traballadores sanitarios moito que mellorar. Hai un problema de sobreutilización da tecnoloxía. Mirade, os dous problemas principales que ten o noso sistema sanitario público cando din que caro son os problemas asociados á sobreutilización da tecnoloxía, lóxicamente a beneficio das grandes multinacionales, e, por outro lado, o exceso de gasto farmacéutico, evidentemente a maior gloria das grandes compañías farmacéuticas. Esos son os dous grandes problemas reales que ten o noso sistema sanitario. E na sobreutilización da tecnoloxía, estímase que son 30% da tecnoloxía que se utiliza das probas que se realizan están xustificadas. Supoñen un 30% do gasto sanitario. Iso é unha barbaridade, moitísimo máis elevado que en cualquier outro país europeo. E iso, a presión de industria é fundamental, e, bueno, tamén é certo que existe unha fascinación sobre os médicos que en absoluto está justificado. Bueno, como sabedes, un dos últimos pasos que ven de dar o goberno galego é privatizar a xestión da alta tecnoloxía. A compra e a distribución da alta tecnoloxía, dos aceleradores de positrones, das resonancias magnéticas, dos TACs, todo iso va a decidir unha empresa privada que o Sergas sacou a concurso e que se vai a resolver dun momento a outro. Están xogándose entre a Siemens, Philips e non me acuerdo cal é a outra en estes momentos, pero vamos, o Sergas está privatizando alta tecnoloxía, eso que además constituye un dos grandes problemas. É difícil de creer que as grandes empresas tecnolóxicas vayan a ser quen de introducir racionalidade no gasto en tecnoloxía. E de feito sabemos que naqueles sitios onde a tecnoloxía é xestionada privadamente hai un incremento brutal de probas complementarias, se fan moitas máis probas complementarias das que se necesitan, e moitas delas non son en absoluto inocuas. Facer un TAC non é inocuo, é someterte a un nivel de radiación importante, e facer varios, e a veces son necesarios facer varios, incrementa iso dunha maneira importante. Bueno, pero estábamos falando de áreas de melloras do sistema. Temos un excesivo gasto farmacéutico tamén, como decíamos, hai moitas variacións na práctica clínica dos profesionais que deberíamos de cambiar, porque hai maneras boas de facer as cousas mellores que outras, e debíamos intentar que as cousas se fixeran sempre da maneira mellor posible, e hai un problema moi importante de subfinanciamento da atención primaria que deberíamos resolver. Ben, e diante de todo este problema que temos, estamos asistindo a unha ensurrada neoliberal a favor da privatización brutal. E cando o que está pasando aquí non é que surda do aire, entendes? Non ven, pois porque sí, porque se lles ocurre, nin ven porque eles queren privatizar, porque pensan que é mellor. Non, para nada, Nos últimos 20 anos, e sobre todo na actualidade, hai esta ensurrada que ten un objetivo fundamental: destruir o estado de bienestar para así abrir o negocio privado os servicios sociais característicos desta sanidade pública e o ensino público. É un programa absolutamente planificado, e no fondo do problema está este: os gobernos europeos destinan a sanidade e a educación o 20% do PIB, e iso é unha pasta absolutamente gansa. Os grandes
empresarios neoliberais consideran que a sanidade e o ensino público dinlle que son monopolios estatales pechados a iniciativa privada e que cómpre romper esa dificultad de acceso que teñen e abrilas ao negocio privado. E isto non é algo que xurda ahora. Isto é, está apoiado e ven desenvolvéndose dende hai xa moitos anos. A Organización Mundial de Comercio ten textos clarísimos en que esta é a súa estrategia que sigue, o Fondo Monetario Internacional, o Banco Mundial, a Comisión Europea, o Banco Central Europeo, ten textos clarísimos preconizando a privatización da sanidade pública porque din que son monopolios estatais pechados a iniciativa privada que hai que romper con eles. Evidentemente, e propoñen, como ben sabedes, a chamada flexibilización laboral, que, como ben sabedes, o que significa a facilitación do despido, recortes, copagamentos e privatización. Xa no ano 87, e mirade que pasaron anos desde 87, o Banco Mundial falaba de trasladar aos usuarios e usuarias o gasto polo uso de servizos, o lo que é lo mismo, pagar. Entendes? Pagar no, porque falamos de copagos, de copagamentos, pero os copagamentos realmente son repagamentos, porque xa pagamos a través dos impostos. Vale. O aseguramento, recomenda o aseguramento privado das principais riscos de saúde. Están empeñados en que a xente, claro, a xente que poda, faga seguros privados. Están empeñados en utilizar de forma máis intensa os recursos privados na sanidade e descentralizar, fragmentar os servizos sanitarios públicos. Teredes escoitado falar dese asunto da xestión clínica e o último invento que fixeron de intentar crear empresas privadas dentro dos hospitais para gestionar determinadas áreas, eso que hai detrás realmente de todo o problema da xestión das denominadas unidades de xestión clínica. O Banco Mundial no ano 93 falaba de introducir as forzas de mercado no ámbito sanitario. En 1994, cando se constituía a Organización Mundial de Comercio, coa participación da Unión Europea, fálase de novo, e estes que vos digo son parágrafos dos textos oficiales, de eliminar as barreiras e implantación do sector privado na sanidade, de introducir a competencia entre proveedores de servicios sanitarios, facilitar a libre circulación de empresas sanitarias privadas polos sistemas sanitarios. E, bueno, isto é o que pasaba no Mundial. E que pasa no Estado español? No Estado español hai toda unha secuencia de acontecimentos que vamos a falar. O primeiro, todo isto sabedes, Margaret Thatcher gana as eleccións a principios dos 80 e empeza a onda neoliberal que nos asulaga. Logo veu Reagan, logo despois disto a socialdemocracia aceptou na práctica o credo neoliberal e se meteu tamén por ese camiño e, bueno, a plasmación do intento de levar a cabo esos plans privatizadores na sanidade española refletíronse no que se chamou informe Abril, que foi aprobado polo Congreso dos Diputados no ano 91. E nel propóñense unha serie de medidas que logo se foron impoñendo: separar o financiamento da provisión, os cartos son públicos, pero a provisión pode darla pública ou a privada, financiar a sanidade privada; establecer copagamentos, xa os temos e van aumentando, vemos a última que temos, é o tema o que veíamos dos fármacos aos pacientes ambulatorios nas farmacias dos hospitais. Hubo outros intentos, que afortunadamente conseguimos parar. Sabedes o do transporte, que se iba a ter que pagar tamén, e sabedes tamén o das prótesis, que tamén iba a haber que pagalas. Afortunadamente non se atreveron a aplicarlo e o tema está paralizado nestes momentos, pero a súa intención é seguirse realizando. O sea, eles o que pretenden en último extremo é que, por exemplo, se queres que un paciente durma na túa habitación cando estás ingresado, un familiar, pagas. Se queres pola comida, coño, por que vai o argumento que te din esta xente, que por que van a ter que pagar a comida, que ti acaso non comes todos os días, a pagar a comida dos pacientes ingresados, etcétera, etcétera, etcétera. Hai un intento descarado, se os deixamos, de cobrarnos hasta por respirar. Bueno, a Informe Abril se falaba de convertir, de empresarizar a provisión sanitaria, de asistencia sanitaria, ampliar o papel de mercado no sistema sanitario e crear un mercado sanitario interno, promovendo a competencia entre proveedores de servicios sanitarios, favorecer o papel dos seguros e da provisión privada, laboralizar o personal sanitario. No ano 91 isto non se aplicou porque topou unha oposición moi importante, pero logo, aos poucos, foron aplicando unha tras outra de todas este tipo de medidas.
E a historia de como foron aplicando esta. No ano 92 se crea, a Xunta de Andalucía crea a empresa pública Hospital Costa del Sol de Andalucía, incorporando elementos de xestión privada e centros que son de titularidade pública con personalidade jurídica propia. Debemos resaltar que no ano 92 gobernaba Andalucía, que non gobernaba a Socialdemócrata Española, gobernaba en Andalucía e aplicou este tipo de e aceptou. En estos momentos din que no, que deron marcha atrás e tal, pero, digamos, o encanto neoliberal afectou de unha maneira importantísima ao PSOE, como veremos en moitas das medidas que aquí están elaboradas, non? E o primer gran experiencia de aplicación da xestión privada na sanidade de eso de Andalucía. No 95, a Xunta de Galicia, en aquel momento, con un papel moi protagonista de Romay Bequería e de Feijó, cando traballaba no Sergas, constitúe a Fundación do Hospital de Erín. Foi o primeiro caso de posta en marcha dun modelo de xestión privada aproveitando a Lei de Fundacións do 94. Rápidamente o modelo de fundacións vais estendendo sobre todo na Galiza e tamén en Mallorca, Madrid e na Rioja. Aquí crean Metec, crean o Hospital do Salnés, crean o Hospital de C, crean a Fundación de Oftalmoloxía, crean un montón de centros baixo a fórmula de fundacións que son basicamente de gestión privada e teóricamente públicas, pero con instrumentos de gestión privada. Este modelo de empresas públicas pero con gestión privada non lles funcionou e de feito non demostrou grandes ventaxas sobre o modelo de xestión tradicional. Hai un estudio clásico onde comparaba dous hospitales moi parecidos, uno privado que era o de Verín e outro público que era o do Barco de Valdeorras, que eran moi parecidos, tamaño parecido, entorno social parecido, e os números do hospital gestionado públicamente eran moitísimo mellores que os dos hospitales privatizados, que ademais incurrían en mil problemas como derivar a todo paciente complicado para non gastar cartos, unhas condiciones moitísimo máis precarias que na sanidade pública, pero que ademais as cifras que acabaron presentando eran malas e foron abandonando este modelo. No 96, en Cataluña se establece as denominadas entidades de base asociativa en atención primaria. É como unha especie de sociedade limitada cooperativa de médicos que gestionan un centro de saúde. Primeiro foi en Vic, ou aqueles que leades estas cousas, a entidades básica asociativa de Vic, e logo cos gobernos decididos se estende en Cataluña. É unha experiencia que consiste, un grupo de médicos se converten en cooperativistas, crean dun centro de saúde, e son eles quenes contratan ao resto do personal, evidentemente, e con unha fórmula de gestión privada claramente. No 97 aprobase a famosa Lei 1597, que é un dos textos legales máis importantes que, a ver, o PP foi sentando en este poder, PP e o PSOE foi sentando en estes anos as bases legales do proceso privatizador, o cual fai que os recursos legales a xustiza por este tipo de temas son complicados, porque eles foron aprobando sistemáticamente durante un montón de anos bases legislativas que, digamos algunas, que los foran blindando diante do que é claramente un intento de saqueo da sanidade pública, pero foron dando pasos legales para blindar ese proceso. A famosa Lei 1597, por certo, decir que foi apoyada polo PP, polo PSOE, por CiU no Parlamento Español, por outra banda, a nivel sindical, Comisión Sobreiras aprobou esa lei. A mí me alegrame moitísimo que no momento actual escoitar a xente do PSOE, a xente de Esquerda Unida, a xente de Comisións que están en contra do proceso privatizador da sanidade pública. Eu devo dicir que en CIGA nunca dubidamos. Se alguén tuvo as cousas clariñas desde o principio, dende logo foi neste sindicato, que tuvimos as cousas moi clariñas, que defender a sanidade pública era para nós un principio tal, e mentras transcurría todas esas cousas, o sindicalismo nacionalista e globalmente o nacionalismo político opúñase clarísimamente aos intentos de destruir o estado de bienestar. E iso se comprobou en múltiples votacións, que así se reflexou entre elas a nosa oposición clara a Lei 1597. No 99, en que se constituye en Valencia o Hospital de Arcira, que inicia unha nova etapa, a etapa das concesións administrativas. Perdonademe o rollo en inglés. E é unha empresa privada construí un hospital de nova creación e se fai cargo da provisión sanitaria.
crean un novo hospital e toda a actividade sanitaria, xa non a parte de servicios non sanitarios, sino toda a actividade, e que en un principio en Alcira era solamente a parte de atención especializada, pero logo colle tamén a atención primaria. De tal maneira que unha empresa privada, que é unha UTE de Adeslas, diversos Ribera Salud, etc., dunha serie de grupos empresariais, dos grandes fondos de inversión, que son quienes basicamente están facendo dinheiro. Aí, Capio, Ribera Salud, etc., que son quienes realmente están invirtindo en todo este tipo de operacións especulativas. Pero, bueno, no ano 99 marca un hito porque se crea o Hospital de Alcira, con este modelo que hoxe se sigue falando moitas veces do modelo Alcira de total privatización de estruturas sanitarias, que sería o que farían se puderan e as deixáramos, non? No ano 99, a Lei de Acompañamentos de Orzamentos Estatais incluye a posibilidad de transformar todos os centros sanitarios públicos en fundacións sanitarias, Hasta agora, ningún centro sanitario de modelo tradicional se transformou nestas chamadas novas formas de xestión, pero teñen a base legal para facelo en un momento determinado. E iso é moi importante que o teñamos en conta. Mentras nos seguimos creendo que todo, que de alguna maneira estábamos blindados e que contar con un bo sistema sanitario público era algo que iba a seguir existendo un poquinho indefinidamente, había quen estaba sentando as bases legislativas para acabar con o sistema sanitario público se realmente poden e, lóxicamente, se lles deixamos. No ano 2000, o decreto 29/2000 establece o regulamento das novas fórmulas de xestión e se van facendo lei de ordenamento sanitarias en moitas comunidades autónomas con que claramente potencian a separación da financiación e a provisión e dan claras facilidades aos modelos de xestión privados ou semi-privados. En 2007, comece en Madrid o chamado modelo PFI, Iniciativa Público-Privada. Na Iniciativa Público-Privada é o modelo co que queren construir o Hospital de Vigo e decían que querían construir o Hospital de Monte Carrasco. Básicamente consiste en que un grupo de empresas construye un hospital e teñen a sanidade pública, non gasta un duro na súa construcción teóricamente, pero logo durante 20 anos vai pagarles un canon anual que no caso do Hospital de Pontevedra era de 30 millóns de euros, de máis de 30 millóns de euros anuais. Ben, este modelo se concreta e como se construyen os hospitales de Esperanza Aguirre, os 7 hospitales de Madrid, que logo, que ahora intentou ir máis alá. O sea, no modelo PFI eran construcción do novo hospital privadamente e xestión da parte sanitaria pública e da parte non sanitaria privada, vale? E ese é o modelo que nos querían vender aquí Esperanza Aguirre, perdón, o goberno de Madrid de las Keite, que afortunadamente conseguimos paralo, conseguimos entre todos paralo, pretendían dar un salto máis e que tamén se xestionara privadamente a parte sanitaria. Ese é o modelo idóneo para eles. Para eles, o modelo que lles gustaría aplicar sería o denominado modelo Alcira de concesións administrativas. Vale, no ano 2000, bueno, entón este novo modelo se vai estendendo e se intenta utilizar en Galicia para o novo hospital de Vigo, de Pontevedra e para os centros de saúde novos que queren crear, din que os queren crear con este modelo. No ano 2012 se crea o Decreto-Lei 16/2012 de medidas urxentes para garantir a sostenibilidade do Sistema Nacional de Saúde e mellorar a calidade das súas prestacións. A min, eu non podo resistirme, eu non sei se coñeces, hai unha novela de Orwell que é 1984 e o poder utilizaba as palabras en sentido totalmente contrario a aquilo que teóricamente se denunciaba. E a min isto, cando lees o contido deste Real Decreto, está cheo de medidas para todo o contrario do que di o título. É un uso realmente perverso da linguaxe. Ben, logo analizaremos a Lei de Medidas porque nos afecta en moitos aspectos e, despois de 2012, hai plans de sostenibilidade en moitas comunidades autónomas favorecendo a privatización. Se pudéramos resumir os distintos modelos, non nos dá tempo, evidentemente, hoxe, pero se pode, la privatización pode facerse na financiación, por exemplo, desgravando seguros médicos. Converxencia e Unión, por exemplo, está empeñada en que aqueles que paguen un seguro non teñan que pagar logo a súa contribución a través dos impostos para financiar a sanidade de todos. Pretenden que eles, como se apagan, é para eles o asunto e desgravar por aí. É un rollo absolutamente insolidario, non?
o establecimiento de copagamentos é claramente unha maneira de privatizar a financiación, facer que todos que os pacientes con un agravamento es que se penaliza os copagamentos significan penalizar a enfermedade. Xa non abonda con que alguén este enfermo, logo falaremos das, que logo veremos o das enfermedades de os medicamentos que ora retiran da financiación, vamos, que hai que pagar por eles no hospital, e eu vexo moitos desos pacientes, entendedes? E xa non abonda con estar enfermo e ter enfermedades serias, como pode ser un cáncer, como pode ser unha hepatitis, como pode ser unha artrite reumatidea, para por enriba ter que pagar ese asunto, cando, por outra banda, o diñeiro nestos momentos se paga a través de impostos. O diñeiro para financiar a sanidade se paga a través de impostos, e unha parte fundamental é a través do IVA, a través do consumo. Esa milonga que nos queren soltar de que só deben de ter dereito sanitario quienes coticen, é unha milonga que non se sostén que a realidade, porque son pagados basicamente, a asistencia sanitaria é basicamente pagada vía impostos, e vía impostos en donde el IVA xoga un papel absolutamente determinante e paga todos os ciudadanos, evidentemente a través do consumo. Bueno, outro procedimento de financiación sería a privatización da xestión de aseguramento. Me estou enrollando, non, Marcos? Vamos rápido sobre isto. A utilización de criterios privados de xestión mantendo a titularidade de pública é posible privatizar creando empresas sanitarias que manteñan a titularidade pública pero mediante fórmulas de xestión privada, as fundacións privadas, o Hospital del Salnés, que tuveron que acabar pechándolo e reintegrándolo ao sistema público porque evidentemente aquelo non funcionaba ben. Bueno, os concertos, as externalizaciones. Mira, a min, eso das externalizaciones faime moita coña, e eu sempre digo algo e me miran como loco, pero xa decía hai bastantes anos. Eu falando, por exemplo, a privatización da limpieza, eu vivín bastante directamente como a principios dos 90 empezou a privatización das limpiezas dos hospitales. A razón fundamental que hubo para a privatización das limpiezas dos hospitales era que había unha diferencia de ingresos moi importante entre o que cobraba unha limpiadora dunha empresa privada e o que cobraban os limpiadores dos hospitais, que eran grupo E. El único motivo real que hubo foi a diferencia de salario, e pensaban aforrar por aí, de feito aforraron. Aforraron en aquel momento unha maneira importante. Afortunadamente, a través da loita sindical, nestos momentos, os traballadores da limpeza dos hospitais teñen unos salarios bastante equiparables aos dos restos traballadores da sanidade pública a través do traballo sindical que fixemos todos estes anos. E nos encontramos con unha situación kafkiana. Entendes que, aparte de pagar unos salarios similares aos que se pagan na sanidade pública, temos que pagar un 21% de IVA, porque é unha empresa, e aparte disso temos que pagar un 25% de beneficio empresarial. O sea, casi un 50% de sobrecoste nos costes da limpieza hospitalaria. Entón, a mí, cando me contan la milonga de que non hai dinheiro, que van moi xustos, les digo, mirade, pechades a externalización que non ten ningún sentido. Con moitos menos cartos, se deixamos pagar casi ese 50% a maiores que estamos pagando por IVA, porque sabedes que a Administración non paga IVA, e por outra banda, de beneficio empresarial, teríamos moito dinheiro para ter os hospitales bastante mellor e con máis personal que pudera manterlo que a limpieza que realmente necesitaba. Lo digo porque a min é un tema, e isto nos pasa con casi todo. O principal ahora está a historia esta da privatización da esterilización, vos sonará, non? Para min o da privatización de esterilización tócame moi direta. A mí, a Paca, tócanos moi directamente. Paca traballa nela e eu son o jefe do servicio de esterilización. Nos hospitais, as centrales de esterilización traballan habitualmente técnicos de cuidados de enfermería, auxiliares de enfermería, hai un supervisor que é un enfermeiro e dependen do servicio de medicina preventiva. Entón, bueno, cando un día eu recibo un correo electrónico que me contan que no diario das comunidades europeas aparecera a noticia de que el Sergas comunicaba ás empresas europeas que a partir do 1 de marzo deste ano vai sacar un concurso para centralización das actividades de esterilización do Sergas. Eu quedo acojonado e digo, como sacan isto? Se supone
que os que estamos no hallo deberíamos saber algo do asunto. Eu quedo alucinado, rapidamente, evidentemente, tiro de teléfono, falo cos meus colegas de outros hospitales, ni Dios sabe absolutamente nada. Falamos cos supervisores, falo con Fran, o supervisor da miña cinta central de aquí, eu non teño nin idea. Falamos cos supervisores de etcétera, ninguén ten nin idea. Entón nos quedamos acojonados e dicimos, pero como é posible que se intente ser unha medida como é privatizar a esterilización sin que a xente que sabemos, con perdón do tema, no sistema, non falen con nos. Vamos, empezou a fraguarse unha carta que al final firmamos todos os xefes de servizo, por o menos, bueno, eu debo decir que aí non sempre conseguimos que a práctica totalidade dos xefes de servizo de preventiva a totalidade dos supervisores de esterilización firmaran a carta, sacamos unha carta dicindo verdades como templos, unha carta moi educada, por suposto, pero non, que decíamos en que estábamos en claro desacordo ca privatización, que eso supoñía privatización, que estábamos en claro desacordo con él, que non tiñamos ni idea do asunto, que nadie consultara con nós, que éramos os que sabemos do tema, no sistema, e que nos parecía que, por favor, que se había informes técnicos que se nos fixeran chegar e que non entendíamos e que, dende logo, non considerábamos que eso foren absolutamente susto. Inmediatamente nos chámanos, unha semana despois, temos unha reunión en Santiago. Nesa reunión en Santiago nos convocan os jefes dos hospitales, dos principales hospitales galegos de medicina preventiva, e están o director xeral de asistencia sanitaria e o director de recursos económicos do Sergas, Pablo Torres. Home importante, formado na Escuela de Formación Dura e Heavy de La Mela, Las Keiti, etcétera, etcétera, de Madrid, jóvenes leones neoliberais, este home é o actual director de Recursos Económicos dos Sergas. Nesa reunión nos fan unha presentación en PowerPoint e onde nos contan o maravillosa que vai ser a nova central. E nos decimos, oiga, miren, e además dunha maneira unánime todos, non será por deformación profesional, pero antes de dar o tratamento teremos que falar do diagnóstico. Por que carallo fan ustedes isto? O sea, cal é a situación das centrais e tal, que datos teñen ustedes da situación das centrais para plantexar a súa privatización? Non sei se me entenden. E balbucean, non din absolutamente nada. A min, o exemplo, o xa, toman a decisión de privatizar as centrales de esterilización exclusivamente ou ben por prejuicios ideolóxicos, no mellor dos casos. E a outra causa que se me ocurre es que quere meter a man no peto, son 160 millóns de euros. A ver, é que eu non topo outra explicación. O sea, eu fago algo cando teño motivos para facelo. Se o fago e non consulto ca xente que sabe, son incapaz de mostrar un papel justificando por que o fago. E ademais, os argumentos que balbucean non se sosteñen por ningún lado. Entón, pois, por exemplo, nos decían que temos as máquinas moi bellas. Oiga, temos máquinas moi bellas, as máquinas funcionan ben, sobre todo, e funcionaban ben, a ver, hai unhas normas de calidade, perdona o mellor que me estou metendo en cosas moi técnicas, pero hai unhas normas de calidade que son que hai nas empresas, que é a norma ISO 9001 de calidade, que moitas das centrales de esterilización galegas temos, lo cual nos obriga a facer mantementos preventivos, de tal maneira que nos tiñamos contratado mantementos preventivos das máquinas de esterilización, dos esterilizadores de vapor, e facíamolo 3 veces ao ano. Con lo cual conseguimos reducir drásticamente as complicaciones. De vez en cuando había problemas cas máquinas, pero desde que comenzamos os mantementos preventivos, estes reduciéronse estrepitosamente, até que se privatizou o servicio de mantemento dos Sergas, de aquí, de electromedicina. E dende que chegou a nova empresa privada de electromedicina, non nos fan un puñetero mantemento preventivo. Parece como se quixeran que as máquinas casquen, claro. Se non lle facemos mantementos preventivos, van a ter, non lles vai quedar outro remedio, ellos non queren, pero non lles vai quedar outro remedio que vendernos uns esterilizadores novos, non? Nos non nos necesitamos para nada, cos que temos, teñen vida por diante, non son moi recientes, pero bueno, poden aguantar perfectamente estas épocas de crisis sin problemas. Nos non necesitamos, ni nos, ni na maior parte dos hospitais, polo que estuvimos vendo, esterilizadores novos. Ese argumento que din que o parque de esterilizadores é antigo é unha falacia. O que temos que facer son actividades preventivas para evitar que se sigan deteriorando facendo mantementos preventivos. Evidentemente, se suspenden os mantementos preventivos, claro que se van a jorobar os esterilizadores e reducir a vida media. A mí, o caso da esterilización e da privatización da esterilización,
es un tema que colea. Eu creo que reaccionamos relativamente a tempo. En estos momentos o noso sindicato está recollendo sinaturas en todas as centrais de esterilización de Galicia de todos os traballadores, aparte da carta que sacamos, eu tamén estaba no medio, claro. Os jefes de servicio e as supervisoras, hai unha carta de todos os traballadores, se están gestando, cose que, por exemplo, en Lugo están pedindo e están falando de sacar unha carta de apoio e do consulto dos traballadores aos traballadores das centrales, etc. etc. Son casi 200 postos de traballo en total no consunto de Galicia, non? E para mí un caso paradigmático como a privatización non responde a ningún tipo de criterio de racionalidade científica organizativa ni de ningún tipo. Responde, no mellor dos casos, a prexuízos ideolóxicos e no peor dos casos, ganas de meter a man no dinheiro público. E co perfil de quien está porque, bueno, el asunto ten coña, porque el tal Pablo Torres, este xoven león que vos digo, formado na escuela de Madrid, del Güemes, las Keiti, todos estos, que aquí o director xeral de Recursos Humanos, vai presentar nun congreso en Cartagena un pretendido modelo galego de centralización das centrales, de los cuales a xente que traballamos nas centrales non sabemos absolutamente nada, e ninguén nos preguntou nada. Entendes? É unha especie de locura, de intentar... Non ten nin pés ni cabeza. Para mí un exemplo bastante paradigmático de cuáles son as intenciones reales destes tíos. En absoluto lles preocupa o futuro de sistema, insisto, e no mellor dos casos, puro cegamento ideolóxico. Ben, mirad, un tema importante é o tema da lei de medidas, o decreto lei 16/2012 de medidas. De medidas urxentes, de medidas urgentes para garantir a sostenibilidade do Sistema Nacional de Saúde e mejorar a calidade e seguridade de sus prestaciones. Como vos digo, un título absolutamente orwelliano, entendes? Persigue exactamente todo o contrario. É claramente o inicio da contrarreforma sanitaria, vamos, un paso gigantesco na contrarreforma sanitaria. Na página do Sergas, aquí non leides nada, pero se decía que o sistema, ainda hai pouco tempo, nos deu tempo de capturar a pantalla, na página do Sergas se decía que o Sistema Nacional de Saúde fundamenta ese principio de que toda persona ten dereito a saúde. Isto é moi importante. A historia do avance cara a universalización da asistencia é unha historia de que había instituciones de beneficencia, moitas veces de la Iglesia, pouco a pouco os traballadores organizados van establecendo a través da presión sindical sistemas de aseguramento e o último salto é o Sistema Nacional de Saúde, no que o dereito a saúde é un dereito que se ten polo feito de ser ciudadán, non polo feito de cotizar, e iso va ligado a que a financiación é vía impostos. Vale? A lei de medidas dá un salto, e isto aínda, decía o Sergas, hai ben pouquinho tempo. Isto dá un salto atrás, se acaba co sistema sanitario universal como un direito ao éxito da ciudadanía e se perde o dereito a atención sanitaria. Marcos, quanto tempo me queda? Son e cuarto. Entón, vou acelerar un pouquinho. Vamos a pasar desto e vamos a falar do tema do copagamento. Daros unos pequenos datos. Datos estadísticos. 80% cando falan de que non supón nada o copago dos fármacos, sabedes que nos activos se paga hasta un 40% os fármacos. Os pensionistas teñen un límite de 8 euros e aqueles que cobran hasta 18.000 euros, e hai unha serie de tramos de saúde en función do nivel de ingreso. E a mí este é outro tema que creo que é moi importante que teñamos claro. A ver, constantemente nos lanza un discurso aparentemente moi aceptable que di, coño, é que os nenos, as familias dos nenos que teñen máis cartos deberían de pagar os libros, pero os que teñen menos cartos non, ou aquela xente que ten máis cartos debería de pagar a asistencia sanitaria. Ese argumento que parece lóxico é absolutamente reaccionario. O que temos que exixir é que os impuestos sean claramente progresivos. A sanidade, o ensino
e ten que ser exactamente igual para todos. Temos que establecer, a clase traballadora necesita establecer unha alianza cas novas clases medias na exixencia dunha sanidade de calidade irrenunciable, e para iso é fundamental que a financiación sea vía impuestos. Non podemos aceptar ese esquema. Eu prefiro, a mí me parece, a ver, a mí operaronme do corazón aí atrás en tal, bueno, eu gano algún diñeiro máis que tal, a xente que tuve. A ver, o que vos quero decir é que hai pocas cousas máis igualitarias que o sistema sanitario público. Eu tuve na habitación, era xente de, concretamente de Tomiño, os dous compañeros mentre eu estaba ingresado, dous señores de Tomiño, traballadores da terra de Tomiño, que evidentemente eran dun mundo profesional e personal diferente do meu, e estábamos ali tranquilamente todos xuntos e non pasaba absolutamente nada. A experiencia de democracia, de igualdade que supón o sistema sanitario público é algo que non debemos perder. E nos temos que ligar, a clase traballadora ten que ligar o seu destino a un ensino de calidade, a unha sanidade de calidade, e non caer neses cantos de sirena de que paguen os libros as familias que ten máis dinheiro. Non, señor, a xente que ten máis dinheiro o que teñen que facer é crujir nos impuestos. Entendes? Hai que conseguir que a xente pague realmente, que acabar con el enorme fraude fiscal que existe nese país. Pero, eso que nos cuentan de que, coño, quen ten cartos, que pague. Non, señor, na sanidade pública, no ensino público, debe de ser igual absolutamente para todos, independentemente do dinheiro que ten. E se aceptamos eso que nos pretenden vender, estamos tirando pedras contra o noso propio tellado. Ben, eu simplemente quería resaltar aquí, casi, bueno, como vedes, as pensións medias das comunidades autónomas, mirade que é a última, 721 euros, aproximadamente 10.000 euros o ano é a pensión media en Galicia, eh? Cando nos falan de que 10 euros é unha cifra pequena, de que 5 euros é unha cifra pequena, pois, en fin, hai moitísimo que matizar e na nosa realidade. A realidade histórica que temos é que naqueles sitios onde se establece o copagamento son sempre os servizos sociales máis desfavorecidos aqueles que deixan de recoller os fármacos. Estamos, en estes momentos se calcula que hai un 17% de pacientes que non recollen os fármacos nas farmacias. E ese 17% se calcula que a gran maioría é xente que simplemente ten problemas para pagarlos e para adiantar o dinheiro. Entendes? Ben, o copagamento dos fármacos suministrados ambulatoriamente por as farmacias. 157 presentacións de uns 50 fármacos. A aportación do uso destes medicamentos que estaban exentos de copagamento será do 10% do precio de venta al público do medicamento, con un máximo actualmente fixado en 420 euros. Vale? E de tal maneira que por cada fármaco va a haber que pagar un máximo de 420, pero en principio un 10% do precio de venta al público de cada envase. Vale? E a que afecta? Bueno, decir, por tanto, que se o medicamento cuesta 30 euros, a aportación será de 3 euros. Pero, pola miña consulta, a maior parte dos pacientes, e eu vexo moito dos pacientes do listado que vamos a ver agora, teñen varios fármacos, non teñen uno solo. Vale? E aparte dos fármacos de copagamento, bueno, pues hai outros fármacos que se quitaron da Seguridade Social, os antitusígenos, os antigripais, que desapareceron todos, moitos deles, de estar financiados pola Seguridade Social, é un problema realmente importante. Mirade, aquí hai fármacos para a hepatitis crónica, para a hepatitis crónica, hai fármacos para tumores cerebrales malignos, hai fármacos para cancro de pulmón no microcítico, hai fármacos para cancro renal. Entende, son pacientes, se está penalizando a enfermedade. O sea, xa non abonda con que teñas problemas graves a nivel personal, sino que además por ser enfermo penalizan a tua situación. Bueno, hai montones de fármacos, además, insisto, moitos destes pacientes teñen que ser vacunados de novo, actualizados as súas vacunas, porque reciben tratamentos inmunosupresores. Eu vexo moitos destes pacientes e vos podo decir que moitísimos deles van moi xustos, é moi frecuente que alguno destes pacientes hai unha vacuna que non paga a Seguridade Social, unha vacuna contra o neumococo novo, que é moi boa,
pero que a Seguridad Social solamente o cubre en determinados casos. Eu teño a posibilidade de facer unha receta blanca que a compre na farmacia e ya poñemos despois. Pero hai unos que non lles podo dar. Hai en algunos grupos sí, en outros grupos non. Moita xente de que lle insisto que ten que comprar vale 70 euros. Que lles insisto en que a compre, me din, non podemos pagar. Pero non é nin un, nin dos, nin tres. Crédeme en serio o asunto. Entes, e prefiren a vacuna mala, entre comillas, porque realmente gastarse 70 euros hai un problema moi importante. Por lo tanto, isto, además, non ten nin pés ni cabeza. O gasto, porque para organizar isto hai que montar el cobrar, hai que montar todo o sistema de cobrar. Non sei se entendes, hai que montar todo un andamiaje administrativo nos servicios de farmacia para cobrar estos fármacos. O que se vai a forrar realmente van a ser moi pouco diñeiro, se va a crear máis burocracia, tal, pero que o problema fundamental non está no que se saque. A ver, o problema fundamental é que a xente se acostumbre que hai que pagar na Seguridade Social. E que a clave do asunto é iso, que vos vayades acostumbrando que hai que pagar por todo. E dá igual, por horas pouco, pero xa chegará un momento que se xa máis, non vos preocupedes. E esos son os planes de fondo que esta xente ten e aos cuales deberíamos de opoñarnos. Vamos a falar moi rapidamente e termino do tema da reasignación de pacientes. Sabedes que Pontevedra pasa aos pacientes de Pontevedra con determinadas patologías, a partir de ahora tendrán que ir a Santiago. Básicamente a instrucción significa que 300.000 habitantes da área de Pontevedra Salnés, que hasta ahora tiñan como referencia o Hospital de Vigo, pasan a ter como hospital de referencia o Chus. Claramente se trata de potenciar o Chus en detrimento del Chub de Vigo e sin modificar a asignación a Coruña non la tocan, que sosteñe moito poder. Vale, a ver, aquí un problema esencial. Por un lado, beneficiar a determinados grupos profesionales e por outro, e un problema non menor, es que canto menos complejo, los pacientes complexos son pacientes caros. Un paciente que ten que ser remitido a un hospital de referencia porque non lle podemos resolver no CHOP os seus problemas, é un paciente que costa moito máis diñeiro que uno que tiene un proceso menos complicado e que podemos atender aquí. Por lo tanto, ter moitos pacientes complicados, o hospital que os atende gasta moitos máis cartos. Se eu quero ter un hospital no que non me gaste moitos cartos e que me salga ben de contas, como é o novo hospital de Vigo, vou a procurar que os pacientes sean pouco complexos. Non sei se me explico. Un dos objetivos fundamentales de reasignación de pacientes é reducir a complexidade dos pacientes que van ter que ir ao novo hospital de Vigo, que vai ser un hospital privatizado. E esa é a clave do Cotarro, ou unha das claves do Cotarro. Tamén hai máis aspectos. As guerras internas dentro do PP, de sectores de profesionales de Santiago e tal, xogan tamén un papel moi importante. Afecta servicios de cirurgia cardíaca, de hemodinámica. Cirurgia cardíaca, por certo, que en Vigo a mí me operaron maravillosamente e ten unha das listas de espera máis reducidas que Santiago. Sin embargo, os remiten a Santiago. A ver, ten en conta que a reasignación, por exemplo, un servicio de cirurgia cardíaca que cubra menos de 1 millón de pacientes ten problemas. 1 millón de persoas e o dá a carga de traballo suficiente para que teñan man. Entendes? Para que non todos os servicios poden estar en todos os sitios. En último extremo, todos querríamos ter unha UBI no pé da nosa casa e queríamos ter un hospital da cirugía máis tal a lo da nosa casa. Eso non é posible porque hai servicios que teñen que ter un número de habitantes para que este justificado importante. Cirugía cardíaca é un deles, non? Evidentemente, cirugía cardíaca, con a reducción de 300.000 habitantes de Pontevedra, de Vigo, de Pontevedra e Salnés, va a ter problemas importantes. Afecta tamén a hemodinámica, cirugía plástica, cirugía torácica, cirugía pediátrica, fecundación in vitro e próximamente neurocirugía. Ben, eu creo que me estou enrollando como unha persiana e vamos a ir rapidinho e simplemente moito máis tempo
doble tempo, maior gasto de peaje en autopista, gastos de acompañamento familiar, etc. Todos tedes esa experiencia de que cando tedes un paciente, un familiar no hospital, pues coño, te pasas medio día ali, sales do chollo, a parte vas inmediatamente pa ali, si alguna vez tuvechedes que ir a Vigo a Santiago, acabas tendo que organizar medio a vida ali, si tes un pariente, durmes na súa casa, etc., etc., etc. E si no, pues colles unha pensión, un hotel. Eu, unha enfermeira do meu servicio, recientemente operaron, xa afectou, tuvo un infarto, o marido, e estuvo como alma en pena en Santiago, se gastou unha pasta absolutamente gansa, porque se complicou o asunto, e o gasto foi moi, moi importante. Entendes, ter o hospital de referencia a 20 minutos de casa, ou a unha hora de casa, é moi distinto. Se non houver outro remedio que telo unha hora de casa, que lle vamos a facer? Pero afortunadamente temos Vigo ao lado, e son motivos que non están justificados técnicamente, de novo, o que quen facer. Ben, eu remato finalmente con co asunto e é simplemente insistiros mira, o que os decía da mortalidade. El British Medical Journal publicou en xuño de 2013 un artículo que analiza os recortes que está sufrindo a sanidade pública española e alerta que as diferentes medidas de austeridade e o consiguiente desmantelamento del Sistema Nacional de Saúde pode poñer vidas en risco. Hai estudios posteriores que confirman que os recortes matan. Matan claramente. Ben, acabamos recordándoos a manifestación de Pontevedra. Nos, como sindicato, a mí parece que temos que xogar que a posición do sindicato histórica sobre este tema é absolutamente exemplar. Temos que intentar manter a posición que temos e, como sabedes, a CIGA é o principal impulsor na práctica. É un organismo moi amplio, pero o papel do noso sindicato na defensa da sanidade pública aquí, en Vigo, en Santiago, en Coruña, en todos os demás sitios, está sendo absolutamente exemplar. En primeira fila está sempre a xente da CIGA e eu espero que o día 14 volva a suceder de novo e que realmente a participación dos afiliados da CIGA e dos familiares, dos amigos e dos compañeros de traballo dos delegados da CIGA sea moi importante, porque vos ides facer un traballo moi importante nas empresas para conseguir que seña un éxito. E nada máis.